Desta parcela de Vilamartín de Valdeorras é de onde sae o único viño brancellao 100% que hai no mercado. Manuel, Joaquín e José Luis decidiron apostar por esta variedade para facer un tinto diferente. Noutro tempo foi unha uva moi cultivada en Galicia, pero o ídeo e a filosera fixeron que pouco a pouco se fose perdendo. O seu avó, que era viveirista, faláralles das cualidades desta caste e así foi como decidiron ensertala nos seus viñedos. Despois de varios ensaios, chegaron á conclusión de que para que o brancellao acade a súa máxima expresión é preciso que se cultive nunha leira como esta, a súa costiña. Nós pensamos que para poñer o brancellao e para que dar a máxima expresión que había que buscar unha zona de boa maduración, con bon drenaxe e con un suelo adecuado, e que hai un suelo que a rocha mai é a pizarra, como podedes comprobar aquí nesta ladeira, está orientada ao sur, protexida do norte, entonces a maduración é perfecta, conservando un grado de acidez que en sí a variedade ten de forma intrínseca. O brancellao a costiña é un viño de parcela, é dicir, só se elabora coas uvas desta leira. Canto ao cultivo desta caste, aquí din que o fundamental é ter controlado o ídeo. Polo demais, o brancellao é resistente e ten unha acidez e unha capacidade para reter a cor de moito interese en viticultura. É unha variedade con moita vegetación, moi fértil, e despois a produción non é demasiado elevada, dá racimos pequenos, co vago miúdo, soltos, que o que fai que se conserven moi ben, que non teña, por exemplo, botritis apenas existe, e pois ten o entrenudo moi distanciado, o que permite unha boa ventilación dos ácidos. Xa na adega, situada na rúa, a uva transfórmase en viño nestes depósitos de aceiro inoxidable sen axuda dos lévedos comerciais. O viño faise o viño de brancellao, é un viño de finca, entonces queremos preservar a propia finca, co cual usamos as levaduras propias do viñedo, as que veñen na propia uva. Con esa faise a fermentación alcohólica en aceiro inoxidable, e isto xa temos unha particularidade, que despois a fermentación maloláctica e a crianza faise en barricas de roble francés. Isto faise así porque o roble o que fai é aportarlle unhos taninos ao propio viño que o que fai é fijar o cor do viño. Tras 4 meses de crianza na barrica, o viño segue evolucionando durante uns 7 meses na botella. O resultado de todo este traballo é un viño violáceo, fresco, a pesar dos seus 14 graus, e cos aromas e os sabores da terra en que se cultivou. En nariz vexo un viño moi especiado e, sobre todo, xa noto a mineralidade, noto un pouco de grafito, non sei a relación do chan, probablemente este aí, e despois moito tema especiado, un pouco de sotobosque, pouco de canela, clavo, e un fondo tamén máis lixeiro balsámico, como eucalipto, unha madeira tamén se nota aí nun trasfondo. Para min a gran virtude é a conjunción de todo o que ten, quer dicir, está moi equilibrado. A costiña é un viño de gama alta, do que só se elaboran 1000 botellas numeradas que acaban nas cociñas dos mellores restaurantes galegos. A máis, en Alán de Val, tamén elaboran o godello e a mencía típicos de Valdeorras e un tinto de garnacha, que malia non ser unha caste galega, tamén se dá moi ben nesta terra.